Bueno, nas túas recomendacións nunca faltan libros para para os nenos, bueno, que xa como hay sempre que cuidar, nos repetimos, hai que, que cuidar os pequenos lectores para que no futuro, no futuro sexan se bons lectores, sigan lendo. Ademais sempre sempre son son libros, contos que tamén nos gustan os maiores. Sí, a verdade que si. Sí. Pois pues mira, neste caso Calandra Casaca, O segredo de avó Oso, de Pedro Mañas. Pois pues, avó Oso, experta Sabes como está o bosque? Está así medio cuberto, sabes? Eh vese un bosque de inverno. Ajá. Bueno, pois ten so canto, pero é é triste. Claro, bueno, pois pues ele esperta eh está así como un pouco pouco raro. Pero e mamá corvo dille, despe, el desperta, non? desperta nora, Mamá inverno. corvo dille, pero esperta ches moi cedo e di que hai algo que non me deixa dormir. É ah. que non me lembro. E entón anda percorrendo o bosque E pois pues, eu sei que era algo importante, algo moi importante, eh? algo que escondín antes de dormirme. E entón vai percorrendo o bosque a ver se si dá topado e uh, o corvo vai axudando. Mira, a ver se si o deixaches ali arriba da árbore, non? A ver se si o deixaches aí na toupeira. Sí, entén, é, Eh, vamos, non vamos a decir vai nada vai no descubrir, más. eh, pero é unha cousa moi interesante é, ai, es claro, sí, sí. non che digo é eh, o secreto de... do, vosso. do vosso. Ah, oh, pois mira, un misterio que temos que, que resolver lendo. Eh, podemos lelo nos e lélo os máis e, pequenos e que tamén os que xa saben ler que lle unha ollada porque es, é moi interesante, deixamos aí o misterio. Sí. Venía, non o perdan.